Atopámonos no núcleo de Lamas de Abade. Dende a estrada podemos ver a tristemente famosa curva de Angrois. Aquí, un accidente de ferrocarril puxo en valor ese afamado carácter social e solidario dos veciños desta zona. Non dubidaron en baixar a axudar os accidentados, quedándose en mantas nas casas e axudando todo o que podían aos superviventes e os feridos. Foron os que deron aviso e axudaron antes de que chegaran as ambulancias e policías e bombeiros. Moitos deles seguiron con eles, a man, a pesar de que tiveron que recibir durante moito tempo atención psicolóxica. Toda España e o mundo en xeral emocionáronse vendo a solidariedade destes veciños, que non dubidaron en ningún momento botar unha man, recibindo varios premios, entre eles a Medalla de Ouro da cidade e a de Galicia. Foron propostos para o Premio Príncipe de Asturias da Concordia no 2014 por iniciativa popular. Todos os premios foron rexeitados pola Asociación de Veciños, que na súa contra solicitaron o arranxo do parque infantil da zona. Seguimos o percorrido ata o campo da festa, que está ao lado da igrexa de Nosa Señora de Fátima, detrás do antigo colexio Ramón Cabanillas.